no Colexio San Martiño, traballando aquí na mesa, Miguel, Sofía, Alex e Nieves facemos moitas regueifas. Na miña clase de música xa teño pandeiretiña para tocar unha muñeira máis preciso a flautiña. Quen sabe tocar a flauta, que me pode axudar? Eu podo intentar, profe, imos practicar. Esta música preciosa aprendímola fai pouco, grazas a Josiño e Lupe regueifamos como tolos. Se che gustan os deportes, a educación física tes que ir, onde suamos moitísimo e corremos xunto a ti. Fomos a unha carreira e gañou a compañeira, a máis rápida da clase era fixo esta regueifa. Eu son a mestra Nieves, que da clase de sociais, 2 veces a semana todas son super xeniais. Agora imos a falar da crise do absolutismo, comezou no 18 rematando con liberalismo. A guerra da independencia dividiu a sociedade, patriotas e afrancesados, esta España é un desastre. Matemáticas tamén, a temos que traballar, a proporcionalidade temola que estudar. Veñalle practicar, agora imos a restar, como nos sae tamén, despois temos que sumar. E se queres un desconto ou o IVA a aplicar, o tema dos porcentaxes iso debes estudar. Despois deste gran repaso, ímonos a despedir. Ata logo, meus amigos, agora imos a dormir.